Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información, unha xornada máis. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe luns día 17 do mes de novembro e imos a falar do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres que se vai a celebrar a semana que ven. Tamén falaremos de que este domingo, o domingo que ven, hai teatro familiar. Hai unha viaxe ás luces en Vigo, onde xa hai 2 autocares cheos, aínda se poden seguir inscribindo, e falaremos tamén de que se destinaron xa fai unha semana máis de medio millón de euros para renovar a cuberta do Colexio do Cruce de Cerceda, que fora, lembren, co temporal ca borrasca Martiño fora levantado. Falaremos da renovación do DNI que se pode facer en Cerceda e tamén recordamos que o venres que ven é a presentación do fotolibro de Alberte Sánchez, o cercedense. Falaremos da gripe aviar, da oficina de rexistro CABE e do programa de termalismo do Inserso. E como luz que imos a saber os resultados deportivos da fin de semana dos nosos equipos. E por último tempo, para a xornada de mañán vamos a seguir con tempo da alternancia de nubes e claros, pero con baixada de temperaturas. O Concello de Cerceda conmemora o 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, que será a semana que ven. Será o próximo martes 25, se realiza unha andaina chamada Cerceda Camiña contra a Violencia á Muller. Será ás 10:30 da mañán polo paseo fluvial da Vía Verde. Rematará sobre as 12 do mediodía, donde haberá a lectura dun manifesto. Os interesados en participar poden inscribirse de xeito gratuito, pero para saber o número de xente que vai, o número de teléfono 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello. E as persoas que participen nos obradoiros de memoria, por exemplo, poden anotarse directamente coas monitoras. Con relación ao Día Mundial da Non Violencia contra as Mulleres, tamén se organiza o venres 19 do próximo mes de decembro unha charla informativa sobre violencia sexual e agresións sexuais cos alumnos de cuarto da ESO do Colexio Cruce de Cerceda. O Concello de Cerceda colabora ademais coa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros da Mancomunidade de Colexios. Pero lembren, estamos aínda a tempo de anotarse e inscribirse para esa andaina para conmemorar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, que será o 25N, o próximo martes da próxima semana. Mais temas, agora falámosles de teatro familiar. Este domingo que ven hai teatro familiar. Este domingo, día 23, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, a compañía A Tarabela Creativa ofrece a súa obra Idea. Esta idea é a historia de Mariña, unha nena que grazas ao aburrimento se converte en idea. O seu pensamento ten forma de tarabela de cores, cunha tarabela de 2 metros de altura que cada vez que xira fará que se lle vayan ocurrendo un lote de ideas mentras xoga na súa habitación. Así irase enfrontando a dragóns, a xigantes, aprenderá a usar o inxenio e ata tocará o violonchelo, usará a linguaxe do xogo mediante a cal poderemos entrar no seu universo, no que encarnará a distintos persoaxes fantásticos, e a iso tamén nos axudarán os seus enormes xuguetes, a música, os efectos visuais e sonoros e o vestuario. Lembren, este domingo que ven, día 23, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, a compañía Tarabela Creativa ofrece a súa obra Idea. Cambiamos de tema. Falámosles agora da excursión que organiza o Concello de Cerceda a ver as luces de Vigo, e que vai a ser o luns 22 do vindeiro mes de decembro. Xa vai prácticamente desde que se abriu o plazo a semana pasada, pois 2 autocares cheos. Xa hai 2 autocares cheos para o luns 22 visitar Vigo. Non só se visitarán as luces de Vigo, sino tamén se visitará a bodega Paco e Lola e xantarase e logo visitaránse as luces de Vigo. Precio de 22 euros por persoa, que incluye todo, e se alguén quere inscribirse, pois lembren que en este caso
estarían a tempo a facelo, teñen que facelo na planta terceira da Casa do Concello de xeito presencial ou, se queren, a través de internet na web municipal. Aí tamén poderán inscribirse. Tamén lles recordamos que a semana pasada a Xunta de Galicia destinou máis de €500.000 para renovar a cuberta do Colexio Cruce de Cerceda, unha cuberta que fora levantada polo aire no temporal Martiño. A Consellería de Educación reservou €525.000 para o cambio de cuberta do Colexio o Cruce de Cerceda, que quedara moi dañado, lembren, durante o temporal Martiño, que foi o 20 de marzo deste ano. O anuncio, xunto coas obras de outros moitos centros educativos galegos, foi realizado polo Consello da Xunta do pasado martes. A nova cuberta será de panel sándwich de 30 milímetros de espesor, un sistema idéntico ao que xa fora instalado no centro. Esta actuación forma parte de unha partida global de €16 millóns da Consellería para intervencións en infraestructuras educativas. Se vostede está pendente de renovar o DNI, que sepa que pode facelo en Cerceda. O próximo mércores 3 de decembro se pode renovar o DNI en Cerceda, tamén o pasaporte, se así o precisan. Teñen que coller cita previa na Policía Local de Cerceda, na planta baixa do Concello. Aí poden coller cita previa para renovar o DNI, que será o mércores 3 de decembro, e se o precisan tamén o pasaporte. Este próximo venres, día 21, o cercedense Alberto Sánchez Regueiro presenta o seu fotolibro chamado Silencios. Silencios é o seu fotolibro, un libro de 240 páxinas e 198 fotografías realizadas durante 20 anos e seleccionadas entre 80.000. É un libro que fala do silencio como paz e tamén como amor, como forza que construe a vida real, segundo di o propio Alberto Sánchez, para observar e para a calma. As fotografías acompañan o silencio, texto e fotografía funcionan como un só corpo. Alberto quere que aqueles que lean este libro e que miren as fotos poidan recoñecerse. O libro se poderá mercar a partir do próximo 21 na súa web persoal ou en librerías independientes de Galicia. Un día máis recordámosles a temática da gripe aviaria, que en Galicia está levando, ao igual que xa en toda España, en Galicia en concreto a 27.000 galiñeiros domésticos, a que teñan que manter as súas aves baixo teito ou baixo unha rede. Isto xa entrou en vigor fai unha semana e a medida afecta a todos os concellos. No principio eran 40 concellos galegos, agora xa son a todos, o noso evidentemente tamén. E a comunicación di que, en este caso, debido a isto, as principais medidas que hai que ter son a de que se proíbe a cría de aves de curral ao aire libre, salvo que se instalen sistemas que impidan o contacto con aves silvestres. Non se permite o uso de aves como reclamo en actividades cinexéticas, non se poderá empregar agua procedente de depósitos aos que teñan acceso a aves silvestres e queda prohibida a presencia de aves de curral ou ornamentais en feiras, exposicións ou outros eventos. Son medidas de obligación, en este caso, cumplimento. Falamos agora da Oficina de Rexistro Clave que o Concello de Cerceda ten a disposición de calquera veciño que así o precise, donde se poden obter credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas diferentes administracións. A obtención da identificación clave realízase de xeito presencial, donde un empregado público verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. O sistema clave é o sistema que permite, lembren, a identificación ante as diferentes administracións públicas e que se pode acadar no Concello de Cerceda sin ter que achegarse a outros puntos. Falamos agora do termalismo social do Inserso, porque estamos nos últimos días para poder inscribirse á primeira quenda. Abriu o plazo xa para a primeira quenda do termalismo social do Inserso, que vai, en este caso, dende febreiro a agosto do ano que ven, esa primeira quenda. O plazo vai a rematar o 4 de decembro, ainda tan a tempo, o 4 de decembro remataría o plazo. E se van na segunda quenda, o plazo remataría o 15 de
maio. Se queren que lle axude a tramitala ou máis información, poden acadala no Concello, nas oficinas xerais do Concello ou na terceira planta nas oficinas de Servicios Sociais. Poden pedir cita previa ou consultar calquera dúbida no 981 68 60 68. Xa nos deportes repasamos o calendario dos resultados desta fin de semana dos nosos equipos nas diferentes categorías e comenzamos pola primeira categoría Galicia, donde tiñamos un derbi dos concellos de Tordolla e Cerceda. Era o Tordolla Queixas, o encontro remataba con victoria para o Tordolla pola mínima. Tordolla 1, Queixas 0 foi o resultado no encontro disputado onte pola tarde en Gorgullos. Un partido que no descanso se chegaba xa con esa victoria do Tordolla pola mínima. Houbo certa polémica, especialmente donde foron expulsados o equipo técnico, adestrador delegado do Tordolla no minuto 63 e o Queixas tivo as oportunidades para empatar, incluso adiantarse no marcador, non foi capaz e ao final remataba o encontro de Tordolla 1, Queixas 0. Aínda así o Queixas sigue na clasificación, aínda que está na mitade da clasificación, está tan só 3 puntos debido á igualdade dos postos de ascenso e un pouco separado dos de descenso. Nos imos agora a terceira categoría Galicia con estes resultados. Atlético Cercedense 3, Carral B 1. Cos tantos 2 de René e 1 de Marcos Martínez, sumaron 3 puntos máis para o Atlético Cercedense, que está na parte alta da clasificación. Terceiro clasificado, preto dos postos de ascenso. Por a súa parte, o Samartiño perdía en Sobrado. Sobrado 1, Samartiño 0. Pola mínima xa se chegaba ao descanso con ese resultado de 1-0 e o Samartiño non foi capaz de tan siquiera empatar o partido. E o Rodís perdía en Bizoño. Bizoño B 3, Rodís 1. O descanso xa se chegaba con un 3-0, imposible, xa moi complicado para remontar para o Rodís. O tanto do Rodís acadado por Ría. No fútbol femenino aplazouse o encontro para dentro de 2 xornadas e no fútbol xuvenil do Atlético Cercedense victoria. Atlético Cercedense 4, Marte 0, con tantos de Samuel, de Diego, de Hugo e de Iker, que fan que o Cercedense sume 2 vitorias consecutivas. Os cadetes vencían claramente en Betanzos. Betanzos B, un Atlético Cercedense cadete 9. 2 tantos para Hugo, outro para Edwin, outro para Iván, para Luís, para Kevin Torres, para Iago, Alex e Kevin López. Os infantís tamén vencían. Atlético Cercedense Infantil 5, Arteixo C 0. 3 tantos para Alex, 2 tantos para Leo, que fixeron 3 puntos para o Atlético Cercedense Infantil. Os alevíns, o A perdían Cambre, Cambre B4, Atlético Cercedense Alevín A1, e o B perdía en Santirso, Santirso C3, Atlético Cercedense B, Alevín 0. Os benxamíns, o equipo A perdía en Paiosaco, Paiosaco 4, Atlético Cercedense Benxamín A 2, e o equipo B perdía en Betanzos, Betanzos B7, Atlético Cercedense Benxamín B 0 foi o resultado. Pola súa parte, os prebenxamíns empataban a 2 tantos. Unión Campestre 2, Atlético Cercedense Prebenxamín 2. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda 2, Relámpago 2, con, en este caso, chegabas ao descanso con victoria para o Cerceda de 2-0, ao final non puderon manter o resultado, empataban a 2 tantos, tantos de Cerceda, do Cercedense, do Cerceda, de Alain e de Alberto. O Samartiño, o líder intratable da categoría, vencía o segundo clasificado, Samartiño 4, Barallobre 2. O descanso chegaban con empate a un tanto, pero na segunda metade o Samartiño conseguiu vencer. 2 tantos para Marco, outro para Félix e outro para Mariano. Samartiño, líder destacado na categoría, a prácticamente 8 puntos do segundo clasificado Barallobre, cando tan só van 9 partidos de Liga. En a segunda B de veteranos, Rodís 1, Nos Coruña 0. Victoria para o Rodís contra o Nos Coruña, con tanto acadado por José Ángel.
Rematamos co tempo. Para mañán, situación atmosférica estable, coas altas presións no Atlántico Norte achegando aire frío. Deste xeito, mañán agardamos unha xornada de ceus máis anubrado no norte, con apertura de grandes claros no sur. As néboas persistentes en puntos do interior durante a mañán farán presencia. As temperaturas van a sufrir un descenso significativo e os ventos soprando serán frouxos de compoñente norte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.